Si eres unha persona como a min, amante das plantas, vouche enseñar que tipos de macetas son imprescindibles. Este tipo de macetas, así como de terracota, de barro, son excelentes para este tipo de plantas, para suculentas, porque eliminan a agua, pero manteñen a humedad. Outra imprescindible é este tipo de maceta de barro, que ten solo un jarabullo aquí seco que non sabemos moi ben o que é, pero temos a esperanza tremenda de que algún día brote. Recordemos que era... O de ter unha maceta con un jarabullo seco tamén é aplicable a macetas de plástico, va moi ben. Ter unha pila de macetas vacías que sabes que nunca vas a usar tamén é tremendamente importante. E se unha delas ten terra, sin explicación, pois tamén é un paso importante. E se che gustan moito as plantas de colgar, estou segura que este tipo de macetas tamén o tes, así como a min. Deixámolo aquí con unha bajísima esperanza de que isto sobreviva, porque creemos que vai a pasar. O sea, esta é das imprescindibles. E non vos olvidedes que se tendes deste tipo de macetas como a de barro, tendes que ter unha que non teña nada máis que as cousas que queiran nacer aí. Tréboles ou así xa valen deste tipo sales. E tamén temos o tipo de maceta na que esta era a planta de acompañamento e o jarabullo seco era a planta principal, pero non sei o que era. E agora quedou así, quedou como un compuesto. E despois, por último, pero non por eso menos importante, este tipo de macetas que non facemos nada por remedialo, porque pensamos que ela sola vai a ser capaz de salir adiante. Como ten unha folla verde, pois esperamos a que o Espírito Santo pois a reviva. E hasta aquí o capítulo de macetas imprescindibles para amantes asesinos de plantas.